O perfil do alumnado que accede ao ciclo medio de escavacións e sondaxes no IES As Fontiñas poderíamos falar dunha media de 35 anos. E con respecto a distintas formacións son dende xente que se quere reciclar como persoas que queren tomar os estudos despois de acabar a ensinanza secundaria obrigatoria. As ferramentas das que dispoñemos para as prácticas intentamos que sexan o máis parecidas á realidade que se van a topar no sistema productivo. Dispomos de un simulador que pode ser bastante similar ao que se practica nunha explotación real. Dispomos dunha retroexcavadora, dunha pala cargadora, dunha cargadora de rodas, na que podemos facer operacións sinxelas de carga, descarga e movimento nunha explotación mineira, e vamos a dispor dun dumper. Nos módulos de técnicas de boaduras, de noiros, de sostemento, intentamos visitar empresas do sector onde nos van a simular o máis posible, o máis parecido á realidade. En números concretos, en números xerais, diríamos que o 75-80% do alumnado que se matricula no curso supera sin problemas e acada a realización das prácticas sin ningún problema. Escollín esta familia profesional porque gustame moito andar cas máquinas. Esta era a oportunidade, e vamos, maravilloso. A min gustaríame traballar nunha canteira, donde estou facendo as prácticas, estou moi contenta, tanto equipo técnico como cos compañeiros. O traballo gustame moito, podo andar en todas as máquinas, no lagarto, na excavadora, na picadora, na pala, o recomendo 100%, pero tanto para xente nova como para xente da miña idade. Tedes moita oportunidade de conseguir traballo, hai moito traballo e necesitan xente. Así que os animo a todos, a todas, a que vos apuntedes neste ciclo. As empresas demándanos un montón de alumnado. Podríamos en este momento absorber tranquilamente o doble do alumnado que temos con compromiso e garantías de acabar un contrato laboral xusto cando rematan o ciclo. Se vos gusta traballar ao aire libre, nun sector que está cada vez industrializándose máis, modernizándose máis, este é o vosso ciclo. Dende o IES As Fontiñas, un saúdo para todas as seguidoras e seguidores do canal FP.